Ola amigos, bos días. Como todos os domingos estamos neste tempo da Igrexa Católica na Televisión de Galicia. Os cristiáns queremoslle moito ao noso Señor, sabemos da súa vida, sabemos o seu comportamento, sabemos a súa doutrina e por iso temos tamén moitas ganas de coñecer esos lugares que escoitamos tantas veces, Xerusalén, Cafarnaún, Belén, Xericó. E hai a posibilidade de facelo. Para falarnos da terra de Xesús e tamén desas posibilidades de visitar Palestina, temos hoxe con nós, en primeiro lugar, ao Padre Francisco Castro Miramontes, o que poden escoitar todos os domingos ás 8 da mañán na Radio Galega, o programa Día Santo. Ele é o guardián do convento de San Francisco de Santiago. E tamén temos a don Rory Suárez, que é o encargado, o que atende o Museo de Terra Santa que está no mesmo convento. Bos días. Bos días. Pace ben, bos días. Que importancia, que trascendencia ten o coñecer o país do noso Señor, aqueles lugares que el percorreu? Hai unha tradición que di que Terra Santa é o quinto evanxeo, é dicir, é o lugar, o escenario sagrado onde teñen lugar todos os acontecementos, ou prácticamente todos os acontecementos que aparecen na Sagrada Escritura, particularmente o que ten que ver coa vida de Xesús de Nazaret. Por iso Terra Santa é un lugar que debe de ser coñecido, especialmente polos cristiáns, porque é un pouco como voltar ás nosas raíces e, sobre todo, achegarnos á figura histórica e tamén espiritual de Xesús de Nazaret. Ir a Terra Santa significa coñecer mellor a Xesús, coñecer mellor esa época e, por tanto, significa tamén facer unha especie de peregrinación interior que implica un novo achegamento a esencia da fe cristiá. Por iso é moi recomendable que un cristián, cando menos unha vez na vida, poida ir a coñecer este lugar, esta escenografía sacra que fala moito de historia e tamén de espiritualidade. E vemos que é moi interesante o achegarnos a Palestina. Hai moitas persoas que de cote preguntan como se pode coñecer Terra Santa. Polo tanto, que posibilidades hai para facelo a aquelas persoas que queiran ir dende aquí de Galicia? Desde Galicia, de cando en vez hai algunha peregrinación, faise algunha viaxe a Terra Santa, as dioceses cada X tempo suelen organizalo, tamén distintas parroquias ou movementos religiosos. En particular, nós, dende aquí de Santiago, cando menos unha vez ao ano, dende o convento de San Francisco, tratamos de organizar unha peregrinación saindo de Santiago de Compostela, un pouco para facilitar precisamente que xente da nosa terra poida ter esta oportunidade de coñecer esta terra que tanto ten que ver tamén coa nosa historia, porque ao fin e ao cabo Galicia é terra apostólica tamén, hai unha figura, Santiago Apóstolo, un dos discípulos de Xesús, que implica unha tradición tan fonda e tan forte de vinculación coa Terra Santa. Así que, sí, sempre tratamos cada ano, cando menos, de facilitar, de posibilitar que a nosa xente poida facer esta ponte entre Occidente e Oriente para poder coñecer aqueles lugares que tan sinaladamente están presentes tamén na nosa propia historia. Sempre que se fala de Terra Santa, de algún xeito, aparecemos os frades franciscanos, ben sexa na Semana Santa, cando se fai a colecta polos santos lugares, ou tamén cando un se chega a calquera dos nosos conventos. Por que esa proximidade nosa dos franciscanos á terra do Señor? Pois temos unha tradición histórica que nos vincula a aquela terra desde a propia época de Francisco de Asís. Temos unha serie de datos históricos que falan de Francisco de Asís como peregrino na Terra Santa, en concreto en época de cruzadas. Francisco vai aló ao frente, en concreto en Exipto, en Damieta. Sabemos que hai unha presencia física de Francisco, evidentemente, seguramente tamén acompañado de outros frades, e ademais parece ser que naquela época Francisco foi, en certo modo, un avanzado porque en época de enfrontamento entre esas dúas grandes civilizacións, o Islán e o cristianismo, Francisco é unha ponte de entendemento. Fala co sultán naquela época e parece ser que a simpatía que o propio sultán colleu a Francisco de Asís, a este peregrino de Asís, a este cristián que falaba de paz, que falaba de amor, de que sentía ademais unha especie de comunión con toda a creación e que sentía que o musulmán, antes que nada, era un irmán tamén a quen había que elevar esta palabra de amor de Xesús de Nazaret. Sabemos que el consegue unha especie de salvoconducto e o que nos fai pensar que el chegou mesmo a Xerusalén. Non temos unha constancia histórica precisa, pero sí sabemos que aos poucos anos
da presencia de Francisco na Terra Santa, xa hai franciscanos ali. E pouco tempo despois xa se crea o que nós chamamos hoxe a Custodia Franciscana de Terra Santa, por tanto é unha historia xa duns 800 anos aproximadamente, e sabemos que ao longo de todo este tempo, mesmo en circunstancias moi adversas, porque temos ademais moitos mártires naquela terra, sin embargo os franciscanos foron heraldos da paz. Por tanto, en ese sentido, temos, digamos, unha historia de vinculación con aqueles santos lugares que fai que a día de hoxe no nome da Igrexa Católica a Orde Franciscana sega a ser a custodia dos santos lugares. Ali os frades desenvolven unha tarefa preciosa que fundamentalmente manter abertos e moi coidados os santuarios máis importantes da cristiandade e ao mesmo tempo tamén unha gran actividade cultural e tamén social, nunha implicación grande coas comunidades cristiás que non o están a pasar ben naqueles lugares e tamén pensando mesmo noutras situacións de marginalidade onde os franciscanos están tratando de ser forxadores dunha cultura tamén de maior xustiza, de maior igualdade. En ese sentido, por tanto, poderíamos decir que Terra Santa non só é terra cristiana, senón que ten ademais un apelido máis que o franciscano. E gracias, evidentemente, á figura de Francisco de Asís, aquel home de corazón inquedo que fixo posible naquela época que o amor de Deus, tal e como os cristiáns o sentimos e o expresamos, pudera chegar tamén a aqueles ámbitos onde se estaba a producir un enfrontamento moi grande, unha guerra, auténtica violencia, que estaba a producir unha gran ferida no corazón da humanidade. Así pois, esa vinculación grande vennos da man do propio Francisco de Asís e logo, ao longo da historia, foron moitos os franciscanos que souperon manter viva esa chama da paz e da esperanza naquelas terras no nome sempre do Señor dos Evanxeos que é fundamentalmente un heraldo da paz. Precisamente aquí neste convento de San Francisco de Santiago está ubicado o Museo de Terra Santa. Dice que é o museo máis importante que hai fora de Palestina sobre este tema. Por que chegou aquí este museo e que importancia ten para achegarnos tamén a coñecer mellor a Terra Santa e esas dúas persoas moi importantes de Palestina que son o apóstolo Santiago, o noso Señor e deixamos pois a Virxen e tantas outras persoas. Este vencello histórico entre Santiago e a Terra Santa a través da figura de Santiago Apóstolo e tamén a través da figura dos franciscanos fixo que este mesmo convento fora constituído como colexio de misioneiros para a Terra Santa e para Marrocos. Por tanto, de aquí saían moitos frades que foron alá a misionar, que mesmo en algún caso botaron ali máis de media vida e mesmo entregaron a súa vida ali. E por iso houbo sempre esta especie de ponte entre este convento e tamén os franciscanos da Terra Santa. E foi debido, sobre todo, á figura de Juan de Legísima, que era un franciscano galego, que el, pois alá a mediados do século pasado, artellou unha especie de exposición temporal en Madrid que trataba de dar a coñecer e divulgar precisamente o que era a Terra Santa, precisamente para promover as peregrinacións alá, para un maior coñecemento tamén daquela historia. E el conseguiu, gracias sobre todo á laboura arqueolóxica que fixeron os frades, casi me atrevería a decir que os primeiros grandes arqueólogos na Terra Santa foron precisamente franciscanos, pois el conseguiu unha serie de pezas originales, a imensa maioría de máis pezas arqueolóxicas, que finalmente, despois desta exposición temporal en Madrid, el desexaba, e así finalmente o conseguiu, que estas pezas remataran aquí, en Santiago de Compostela. E foi así como xa, alá no ano 1993, puxose en marcha este museo, que logo estivo pechado uns anos tamén por reforma, e xa finalmente, pois efectivamente se constitúe como probablemente o mellor museo de temática referida á Terra Santa fora da propia Xerusalén. En ese sentido, por tanto, é tanto como dicir que temos un cacho da Terra Santa, da historia da Terra Santa, traída, trasplantada aquí a Galicia, no corazón de Galicia, en Santiago de Compostela. Señor Rory, nós poñemos o lugar, poñemos o espacio, pero vostede é a persoa que acolle a todos aqueles que se achegan a visitar o Museo de Terra Santa. Que se pode ver, que seccións ten este museo? Rápidamente, en principio hablo en español, no que no entienda galego, pero no me atrevo a mal usarlo. El museo permite realizar un viaje, siempre me gusta hablar de un viaje, desde la era
paleolítica hasta la formación del Estado de Israel. Es emocionante, al menos para mí, y es lo que procuro transmitir. Usted tiene un boli en su mano, es un utensilio, a ver si dentro de 100.000 años alguien piensa que es un boli o es algo exótico. Una piedra que está datada a 700.000 años, para nosotros es una piedra, pero 700.000 años atrás era posiblemente más útil que ese boli. El museo, más allá de su importancia arqueológica, que sí la tiene, es muy rico, permite a un cristiano hacer una lectura de la Biblia. En ese caso es el complemento ideal para quien no pueda conocer, quien no pueda visitar el quinto evangelio, pues hace una lectura. Muchos se emocionan cuando dicen, caramba, usted me está diciendo que esta lámpara es de 1300 a.C., una lámpara cananea de la época en que Moisés llega a la tierra prometida. O ver las lámparas que Jesús usaba mucho en sus parábolas, lámparas datadas en la época en que él vivió. Una de las piezas que más me gusta del museo es una tubería de un acueducto. Es que fue ordenado por Poncio Pilato, y hay una mención en Lucas que posiblemente historiadores habla de un suceso muy sangriento que hubo. Pero dejando esto de lado, ese trozo de barro cocido salta el tiempo, salta el espacio y nos sitúa cerca de este judío tan especial, cerca de Jesús. El museo básicamente nos muestra era paleolítica hasta la dominación, hasta la conquista griega. Pasamos luego a la época romana, época árabe. La conquista se muestra también la conquista por parte de los turcos, Imperio Turco Otomano, terminando en la época actual, o sea, cuando el Estado de Israel declara su independencia. Hay, sin embargo, un apartado, por supuesto, no podría faltar, y es el corazón del museo, a la Basílica del Santo Sepulcro, con una pieza que es única, es una obra de arte, diría que es una obra de amor de Fray Bartolomé, esa realización, que además la instalación eléctrica en su momento funcionaba, fue hecho por un griego ortodoxo, un amigo de un franciscano. Esta basílica nos permite ver los lugares más profundos, la raíz del cristianismo en Jerusalén, en Tierra Santa. En la otra sala, son dos salas, hay trabajos de nácar y olivo, hay muy poco material si me refiero al estudio, lamentablemente, porque el trabajo de nácar, ese trabajo que han hecho los franciscanos, que luego se abre al público en general para poder explicar la palabra de Dios, pero además dar trabajo. Siempre los franciscanos han sido muy prácticos con la enseñanza. Pues esta sala nos brinda la presencia de los franciscanos en Tierra Santa. Y posiblemente creo que es el nexo más fuerte que hay en el museo, tú me podrás corregir, de la presencia de San Francisco en Tierra Santa y este lugar. Siempre me gusta en esta sala explicarle a las personas que nos visitan que estamos en el vértice del eje del cristianismo en este convento. Un convento fundado atribuido a San Francisco. Leva vostede, señor Rory, xa 7 anos aquí no museo, polo tanto xa nos pode decir máis ou menos cales son as características daquelas persoas que se achegan a visitalo e tamén cales son as condicións e os momentos que son máis axeitados para poder coñecer este museo tan importante para todos aqueles que seguimos ao Señor. En cuanto a características, nos podemos encontrar desde ateos a creyentes. Hemos tenido visitas de judíos, de musulmanes. Lo bonito es que aquí las tres religiones conviven en paz. No hay una característica especial, pero está quien se inclina por la alfarería o quien se sorprende y luego es difícil decirle, bueno, debemos continuar la visita, se queda prendado de las monedas. Es que la colección, por un lado, es muy bonita, pero para quien sigue a Jesús, no es por hacer hincapié, pero podernos encontrar con un denario de su época, esa moneda que todos conocemos por la frase, cuando lo tientan a Jesús, a Dios lo que es de Dios y al César lo que es del César. Podernos encontrar con un leptón acuñado por Poncio Pilato, que posiblemente es una acotación que está fuera de lugar, pero como tenemos una exposición sobre las índones, sobre la sábana santa, posiblemente en los ojos de ese crucificado las monedas que hay son ese leptón de Poncio Pilato, el óbolo de la viuda. El monetario es muy interesante, es muy importante porque, excepto una moneda que es una réplica, son todas originales y abarca desde
la época griega hasta la época actual. Poder mostrarle a una persona, por ejemplo, el shekel, hoy la moneda judía es el nuevo shekel, pero mostrarle un shekel, un ciclo del año 69, al año siguiente fue destruido el templo. Realmente es que no podría, si sigo hablando se va el tiempo, porque cada pieza del museo implica una historia muy especial. Nosotros abrimos de martes a domingo, por la mañana y por la tarde, de 10:30 a 1:30 y de 16 a 19 horas. Lo que se solicita es una ayuda, 3 euros para mantención del museo. Si son grupos a partir de 10 personas es 1 euro, las personas mayores de 65 años o pensionistas son 2 euros y los niños hasta los 14 años no pagan. Pois moitas gracias por estar no noso programa e, sobre todo, por darnos a posibilidade de falar de algo que non se fala de cote, sobre todo da xeografía e da importancia de coñecer os lugares onde viviu o noso Señor. Penso que a partir de agora habrá moitas máis chamadas para visitar Terra Santa e tamén para coñecer ese museo tan importante que temos aquí en Santiago, mesmo a carón da figura do apóstolo. Moitas gracias. Graciñas, se quedan convidados, por suposto, a vir a coñecer este museo, este anaco de Terra Santa en Galicia. Gracias, gracias a la vida que me permite estar en este momento, en este lugar tan especial. E ben, queridos amigos, todos os domingos escoitamos a palabra do Señor. De algún xeito, todos os domingos imos a Palestina, como acontece no Evanxeo que escoitaremos hoxe. Ali o Señor reuniu a un grupo grande de persoas, pero naturalmente había que darlles de comer. Ali había un neno, un rapaz, que tiña uns bolos de pan e tiña tamén uns peixes. O Señor xa sabemos o que fixo. El, do que nos damos xenerosamente, fai que chegue para todos. Co desexo de que o pasen ben, queden con Deus.